preciosa esta tierra de Galicia. Puede usted estar, ¿cómo se dice? Orgulloso, porque usted es de aquí, ¿no? Sí, señorita. Pero como estamos viéndola siempre, no le damos el valor que tiene. Oh, ni querer llevar esta belleza a mi tierra. No molesta, ¿eh? Tengo mucha prisa, pero el coche es suyo. Proxecto Socheo é un intento de arquivo, de audiovisual da Guarda. Empezamos fai cousa de 2 anos, buscando, procurando diferentes materiais, tanto en casas particulares como noutros arquivos, películas, en todo tipo de materiais, vídeos ou audiovisuais de diferentes fontes, onde aparecese a Vila da Guarda e a contorna tamén do Baixo Miño. Ves, este é outro tal, outra película, este é la guía número 1 de 1976 a 1979. Estas son de 83 e incluso podemos sacar o carrete, mira. Isto era así. Ves? Este era o original. Que miras aí? Nos levamos 2 anos traballando. Na primeira fase foi sobre todo recopilar material sobre todo de casas de particulares, tamén de filmes, digitalizalos e subilos á rede. Nos traballamos sobre todo na rede, a través de diferentes canles de YouTube e de redes sociais. Toda a labor que facemos de difusión faise sobre todo na rede, ás veces tamén de forma física, con presentacións para xente que non accede a internet. Estamos iniciando outra fase máis que a de grabación. Xerar arquivos, sobre todo, que traballen a memoria colectiva do pobo. Meus antergos eran galegos por un lado e de Levante por outro lado. A maioría da miña familia está na emigración, no Brasil, en Venezuela, en Estados Unidos. Entón, ese espallamento me deu pé a recibir información. Desde recibir por parte do meu irmán de Francia, cando viña o mesiño de vacacións, que era imperdonable, a súa patria chica, que era a Guarda, comprou un tomavistas que lle chamábamos, Super 8, e dai empezou a filmar desde a matanza do porco, a bodas da familia, bautizos, primeiras comunións. Nos o que pensamos sempre é que o material o que nos atendemos, a maior parte sería material de desfeito, de detritus audiovisual. Calquera filmoteca soen guardar material ou arquivar material en formato celuloide, incluso a lo mellor un 35 mm, un 16 mm, algunhas veces Super 8, pero con valor histórico. Neste caso nos aceptamos todo tipo de materiais e tanto nos dá a orixe, incluso o VHS, que é un material inservible para a maior parte da xente, incluso porque ocupa moito, e a xente desfeise del, para nós ten importancia. Ese protagonismo que tú ves aí é o teu protagonismo, aínda que non seas tu personal, é dos teus antergos, do teu pai, do teu avó, do teu tío, do viciño. O sea, iso para min é positivo. Unha das imaxes, un dos vídeos máis visto é o ano que nevou na Guarda. É un momento que todos lembramos cando nevou na Guarda. Todos o tiñamos na memoria, había algunhas fotos, pero é a primeira vez que nos o vemos en vídeo, Entón, son momentos que evidentemente son históricos, teñen esa trascendencia importante, E a lo mellor o material non é o mellor, non é a máxima calidade posible, nin está grabado dunha forma profesional, pero o seu valor teno de por sí. No 79 comproua e logo tuvo hasta 83, 84, logo esqueceuse dela. Entonces, comprou, non tiña nin idea de como leo o prospecto e dice, bueno, doulle así, acerco a lonxo e tal, e bueno, e así foi. Entón, os demais primos a bañarse no río Miño, veña a saltar ali, a matanza, pois como se pinchaba, como se agarraba o cerdo con 4 ou 5. Entón, eso, filmado nun cabanón vello que tiñamos ali, onde estaban os animais, a matanza do porco era fundamental, porque era cando se unía a familia. Eso que está grabado aí, eso para nós é enriquecedor
porque endexamais volvemos a mirar eso. Si se pode facer as cousas dende a base, non? De forma totalmente horizontal. Ti tes os vídeos, eu digitalizo, que non teño vídeos, e despois difundimos. Entre todos, pois, creamos unha especie de álbum colectivo, non? No que nos podemos ver reflexados e, sobre todo, traballar de cara ao futuro. E nos tiñemos a ría arrinconado. Entón, os xuxes dixen, mira, temos isto, aí se dixen, cuncho, que ben. E levaron, elaboraron eles, transformaron, nos regalaron un vídeo e tal. E, bueno, ahora está dando volta ao mundo. Eu creo que cualquier pobo de Galicia, se non ten esa memoria histórica de lembranzas, boas ou malas, positivas ou negativas, é a riqueza máis grande que hai para as futuras generacións. Eu personalmente me sinto orgullosísimo de ser galego, de haber participado ou aportado unha pequeniña parte a ese patrimonio. Aconsello primeiro que todos os povos, vilas, aldeas ou que sexa, teñan un proxecto parecido. Ás veces pode darnos medo a tecnoloxía. A cuestión tecnolóxica bota un pouco para atrás, pero realmente é bastante máis sinxelo do que parece, non? Apréndese a facer. Sobre todo traballar dende a ilusión e tamén traballar ca base social, non? Cos veciños, facelos partícipes do proxecto, incluso buscar fórmulas de crear os propios contidos, non? Como o seguinte paso que nos queremos facer, que era de gravar os veciños, porque teño que gravalos eu. A lo mellor pode gravalos calqueira, non? Non necesitamos, o importante non é só a calidade técnica, senón é a idea que hai detrás sempre. Un proxecto co que ninguén contaba, un proxecto que pode ter un futuro interesantísimo e un horizonte moi amplio, porque se pode abarcar infinidade de aspectos culturais, históricos do noso pobo. Pode ser o pobo da Guardia, como poden ser os centos de povos de Galicia. A verdade, sinto-me encantada, non? É un proxecto que nace da simple ilusión, non nace por nin motivos económicos, nin outro tipo de motivos, gústame facer isto e vouno facer. Un dos erros máis grandes é a falta de apoio, non? Institucional, que ás veces resulta un tanto duro, non? Facelo tan en precario, no sentido de que nos poñemos os DVDs, nos poñemos discos duros, nos poñemos todo o material a conta do teu tempo libre. Dicía Patricio Guzmán esta frase célebre de un pobo sen documental e un pobo sen memoria. Neste caso considero que é moi acertada.